Bueno, vamos los móviles. Sí, esperamos un pouquiño. Que falta, non? Respira, Sandrina, pues una cola, coño. La colita de cabeza. Bueno, estamos todos. Boa tarde, casi noite. Imos empezar a sesión ordinaria do pleno do mes de setembro. O primeiro punto de orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores. Hai dúas actas pendentes de aprobar. A do día 28 de 7 de 2016 e a do día 29 de agosto de 2016 tamén. En canto a primeira acta, Partido Popular, algo que decir? Sí, que considero que estuvo ausente hoy Pepe Hermida, que parece que estuvo ausente La segunda agua. no sé cuál, que supone Eso era la luz de sol. que será la silla o no, a Pepe Hermida, que no estuvo. O sea, estamos... La segunda, sí. Vale. Hay que corregirlo. Eso no encuentra más. No sé. Entonces, donde pongo un asiste, la compañera del PP, José Barcelona, el que no llega un asiste, el compañero del PP, no pues no tiene asiste. Vale, Por lo demás, nada máis. Partido Socialista? Nada. BNG? Nada. Nos tampouco, votamos entón, votamos las dúas conxuntamente ou hai algo que obxectar da segunda? Queremos votarlas independientemente nós. Votámoslas independentemente entón. A primeira acta, votos a favor? En contra? Segunda acta, pasamos a votación se non hai nada que comentar da segunda. Votos a favor da segunda acta. Votos en contra da segunda acta. Hai votos a favor. Repetimos a votación. Votos a favor da primeira acta? Da segunda perdón, acta. da segunda. Abstencións? Unha abstención. Ben, o segundo punto de orde do día é a modificación das bases de execución do orzamento. Bueno, este é un punto que se tratara no pleno de xullo, que trouxera o grupo de goberno por urxencia, someter esa votación de urxencia, non pasou a urxencia, e entón volve a vir hoxe aquí. Foi tratado na comisión informativa e ten o dictame. Trátase, como explicábamos naquela ocasión, de modificar as bases de execución do orzamento para que as subvencións nominativas que figuran nel poidan ser percibidas polas comisións, organizacións que realmente organizaron as distintas actividades. Intervencións, Partido Popular. Vale. Según podemos ler na proposta, o Conselleiro de Facenda trae esta proposta ao pleno coa finalidade de adaptar as subvencións de concesión directa ás personalidades xurídicas que en este ano organizaron os diversos eventos para os que se conceden e para engadir as subvencións cos que habitualmente se firma convenio para a promoción de actividades culturais. A proposta que trae non coincide coa de intervención, porque, segundo nos aclarou a interventora, unha das subvencións xa foi abonada, cousa que, ao parecer, nin o concelleiro nin a señora alcaldesa sabían cando trataron de introducir esta proposta por urxencia no mes de xullo. Xa en aquel momento dixemos que había que facer unha ordenanza reguladora das subvencións municipais e deixarse de discrecionalidades.
Non sabemos se esta era unha das varias ordenanzas que prometeu que iba a traer ao pleno de setembro, pero en calquera caso, e dado que non trouxo ningunha, queremos saber que é o que vai facer agora. Teñen pensado empezar a traballar no orzamento do 17 ou imos estar así esperando hasta sabe Dios cando? Estamos a falar de abonarlle as asociacións, que son as únicas que fan algo neste concello, algo máis de 20.000 euros. Para resolver esta cuestión, que é das fáciles, necesitaron 9 meses, fixéronse 2 comisións e levouse 2 veces ao pleno, un alarde de eficacia e de eficiencia. Todas as actividades que se financian con estas subvencións están xa feitas e realizadas, algunhas dende o mes de xaneiro, e tiveron que esperar a finais de xullo para tratar de introducir este asunto con calzador por urxencia e sen sequera saber moi ben o que traía. A nós parécenos que as asociacións de Muros, xa llo dixemos máis veces, non merecen este trato, que polo menos debería aplicárselle a mesma dilixencia que se aplica a outras cousas, porque ese mesmo importe, algo máis de 20.000 euros, pagouse por 2 actuacións no verán aos poucos días de facerse, sen ter que esperar máis. De momento nada máis. Nada máis? Partido Socialista? Bueno, nós tampouco entendemos isto. Non entendemos como o grupo de goberno teñen a desfachatez de traer unha proposta de modificación das bases de execución dos orzamentos cando están, primeiro, estamos en outubro, faltan 2 meses para finalizar o ano con un presuposto prorrogado que deixou o Partido Socialista. Segundo, efectivamente, hai subvencións que xa están abonadas. E o máis importante é que aquí non se trouxo ninguna modificación das bases de execución do orzamento cando se aprobaron os soldos dos concelleiros do grupo de goberno, que na base número 27, que rixe, que está en vigor todavía, pon os números clariños de cales teñen que ser os soldos da alcaldesa e dos concelleiros. Están cobrando un número totalmente distinto. Non cambiaron as bases de execución, pero dalles igual. O sea, eles ao acabar o mes chega a nómina. Nin as leeron as bases de execución. O sea, o Partido Socialista advirteu por activa e por pasiva que non podían cobrar un número distinto do que poñían as bases de execución. E as bases de execución son moi claras, clarísimas. Di, a alcaldía 2.125, cobra vostede bastante máis, non modificou as bases de execución, nin por urxencia, nin sin urxencia. Estamos acabando o ano e están cobrando soldos de forma totalmente ilegal. E agora encontranse con un problema, como sempre, o sea, é normal, o sea, a forma de facer dos concelleiros, que sabemos que están os 3 investigados, non nos olvidemos, non teñen cortapisa ninguna en facer este tipo de cousas. E entonces atrévense agora a traer unha modificación de non somos capaces de pagarlle 500 euros a unha asociación cultural que traballaron durante todo o ano, que adiantaron cartos e que sabe Dios como fixeron os esforzos que fixeron para poder facer a actividade que fixeron, que por certo xa está realizada con moitísimo tempo, e non son capaces, porque parece ser que hai un problema serio nos orzamentos e como en vez de poñer Comisión Semana Santa, ten que poñer Comisión Semana Santa de Muros, entonces non lle puderon pagar, porque non coinciden eso. Pero, sin embargo, volvo a repetir, eles siguen cobrando sueldos todos os meses, sin esa modificación do orzamento. Paréceme ter unha cara dura increíble, impresionante. O sea, creo que todo o mundo a estas alturas xa sabemos de que estamos falando, pero volvemos a repetir que non sabemos cal é o motivo ahora mismo por cal hai que cambiar esta base de execución que literalmente podíase facer de calquera outra maneira, como non se pode facer cobrar os soldos como están cobrando sin modificar as bases de execución a base número 27 e van a cambiar porque lle falta unha coma e porque lle falta donde pon Comisión de Semana Santa, ten que ser Comisión de Semana Santa muradana e non son capaces de pagalo e nos traen aquí a tomarnos o pelo simplemente por encher un folio para poñer puntos na orden do día, porque como todos sabemos o que traen aquí o pleno é un pleno outra vez baleiro de contenido. Levan ano e medio de gobernando o Concello de Muros, bueno, desgobernando o Concello de Muros, desfacendo o que deixamos feito o Partido Socialista e estamos a finais de setembro e traen unha folla de ruta baldeira de contido totalmente. Non, outra vez, vimos aquí a decir aos vecinos de Muros que van a seguir sin facer nada, que van a seguir sin limpar as calles, que van a seguir sin recoller a basura, que van a seguir sin arreglar o problema da agua.
van a seguir igual, non hai unha proposta razonable ni unha proposta seria. Entonces, o Partido Socialista, lóxicamente, o único que lle pide é que estamos en setembro, que faltan 2 meses, e que teñan a decencia de traer os presupostos, que son os presupostos de todos os veciños e veciñas de Muros. O que pasa é que non os traen porque son capaces de cobrar o mes todos os... Se non foran capaces de, se a interventora ou de alguna maneira lle puxeran unha traba e dixeran este mes non cobra, veríades como tiñamos os presupostos encima da mesa. É o único motivo que lles moverá a esta xente, a estes tres, para a traer un presuposto. Non hai outro motivo. Que non cobren as asociacións culturais, non lle importa. Que non se recolla basura, tampouco lle importa. Que as calles están chas de limo, tampouco lle importa. Non lles importa nada. O sea, non lles consta, mellor dito. O sea, que para importarlle, primeiro tiñanlle que constar. Eso non lles consta. E entonces aquí vimos a celebrar outro pleno sin contenido ningún, valeiro de contenido, e din que traen unha modificación dunha base de execución. E nós preguntámonos, por que hai que modificar esta base de execución, señor Concellero de Facenda, que é o que firma a proposta, en teoría? E por que non hai que modificar a base número 27, donde cobra vostede e non coincide co que pon aquí? Por que? Explicaránolo. Primeira intervención. Rematou. De momento, sí. Venega. Ben, nós despois do mitin un pouco máis que añadir, pero sí que nos gustaría que o pleno da corporación tiverse en conta que non estamos xogando cas asociacións, que necesitan cobrar xa para pagar as facturas e que por facerlle dano ao goberno municipal de turno non deixedes pasar a oportunidade de poderlle pagar a esta xente que é merecido dar tamén. Partido Popular, segunda intervención. Bueno, efectivamente, non se explica moi ben a necesidade de facer unha modificación dunha das bases de execución cando realmente vos está saltando a torera todas. Pero bueno, tamén escuitamos do grupo de goberno unha teoría bastante curiosa respecto de que hai que facer esta modificación porque non se sabe moi ben a principios de ano quen vai a organizar as festas e entonces pois hai que ir modificando a cousa, esperar a que a fagan e despois se modifica e se paga a quen fixera. Iso, o único que deixa patente é a necesidade de regular as subvencións e de facer unha ordenanza reguladora das subvencións municipais, porque senón estaremos todos os anos abocados a modificar os presupostos, porque como en xaneiro non se sabe, ou en setembro cando se teñen que facer, non se sabe quen vai a facer as festas do ano que ven, pois bueno, pois nada, estaremos así abocados a ir modificando as cousas. Eu que sí me parece grave é que a irresponsabilidade con que están tratando este asunto está prexudicando a xente, a proveedores e a persoas e a entidades. Entón, o que non é de recibo que se esconda detrás dos demais, porque os que fixeron a atrapallada foron vostedes e ora os que temos que emendar a plana somos nós no pleno. Rematou. Partido Socialista. Pois nós manifestamos o mismo, non é ningún mitin, a ver se entendes que un mitin é que outra, unha intervención nun pleno, Manolo, xa levas un ano, xa é hora de que vas entendendo. Volvemos a repetir o mismo, nós non creemos que neste caso concreto sexa necesaria, e menos a finales de ano, cando deberíamos ter polo menos un proxecto de presuposto, non un proxecto, senón un presuposto aprobado, en riba da mesa, que esta sea a única salida para poder pagarlle ás asociacións culturais que efectivamente son as únicas que están traballando e facendo algo no Concello de Muros. Estamos esperando a ver cando veñen esa modificación da base número 27 das súas retribucións, que non lles parece urxente, volvo a decir o mismo, porque teñen os cartos no peto. Parecenos, dende logo, unha falta de respeto que estemos a finales de setembro e que estén sin cobrar as asociacións. E como creemos que hai outras vías e outros mecanismos para que lle tuveran pagado as asociacións, como da mesma maneira que lle pagaron a Asociación de Cazadores e a toda esa xente que sí lle pagaron, porque xa vimos que lle pagaron, pois queremos que da mesma maneira lle debían pagar e con máis motivo a xente que está traballando polos veciños e veciñas de Muros, que non son máis que os nosos veciños. Venega. Ben, nos comentábase que non se entende moi ben a modificación. Home, nós o que sabemos é que algunhas das persoas físicas que teñen posto o seu nome para poder cobrar, hoxe en día estánlle reclamando de Facenda que declare esas subvencións a título persoal co dano que lle fai a esas persoas
no seu resultado, non? No IRPF. Ah. Entón, sí que entendemos que é preciso modificar a forma de pago e por iso estamos a favor de que se realice xa e de que si se aproba, que hoxe pola noite non, pero mañá a primeira hora se dé orde de pago. Bueno, vamos a ver, xa o explicamos en máis ocasións. Se se trae a modificación das bases de execución é porque así nos din que é necesario os servicios técnicos do Concello. Non é por ningún capricho deste grupo de goberno. En canto a que se retrase no pago as subvencións, as asociacións, efectivamente, pero eu quero lembrar que se o Partido Popular e o Partido Socialista quixeran, isto podía estar aprobado en xullo. E non lle deron o visto bo, non me interrumpa que eu non lles interrumpín a ninguén. E non lle deron o visto bo por un simple capricho e efectivamente por perxudicar o grupo de goberno. E a quen están perxudicando en realidade é as asociacións, que podían ter cobrado e non cobraron. Vamos a pasar á votación. Votos a favor da proposta? En contra? No. Punto número 3 da orden do día. Modificación de créditos de suplemento de crédito. Tono, queres explicarte? Da participación dos tributos do Estado 2014 devólvenselle ao Axuntamento 119.000 euros. Dende o grupo de goberno o que pretendemos é incorporalos a suministros. O motivo? Pois porque hai varias partidas que están consumidas, enerxía eléctrica principalmente, debido a reconocimientos extrajudiciais ou facturas que estaban atrasadas. Na comisión informativa plantexouse pois a posibilidade de que o tema dos bombeos pois se suplementara coa mesma partida que se solicitou, torno a 40.000 euros, e foi o que se dictaminou na comisión informativa. Dentro do grupo de goberno non hai problema en facer unha retención de crédito para suplementar esa renovación dos bombeos ou ese mantemento dos bombeos. En principio, someter ao resto dos grupos os seus comentarios. Partido Popular. A liquidación definitiva da participación do Concello nos tributos do Estado correspondentes ao ano 2014 resulta un saldo a favor do Concello de algo máis de 119.000 euros, que non é que devolvan, é que o resultado da liquidación, que o concelleiro propón destinar íntegramente ao pago de suministros. Como xa comentamos na comisión informativa, é preciso habilitar crédito para complementar a subvención de 40.000 euros do plan medioambiental que se vai destinar á reparación dos bombeos, petición que lle realizamos en plenos pasados e que, como podemos ver, atenderon, cousa que é de agradecer, aínda que vostedes non sexan capaz de reconocer que as iniciativas son nosas cando falan destes temas nas redes sociais. Na documentación achegada para este pleno, vemos reiterados pagos para facer fronte ás avarías dos bombeos, sinadamente os do Furón e o Castelo, polo que consideramos de máximo interés que se reparen a fondo e unha vez reparados se contrate un mantemento para non ter que estar constantemente destinando cartos a eso. Na comisión informativa, efectivamente, comprometéronse a facer unha retención de crédito por importe de 40.000 euros para complementar esa axuda do plan medioambiental. Nós, pola nosa parte, esperamos que cumplan ese compromiso. Nós imos cumplir o noso a apoiar esta proposta, pero, desde logo, polo ben do Concello de Muros, esperamos que vostedes cumplan a súa. Partido Socialista. Bueno, pois nós primeiro queremos saber se o informe de Secretaría é positivo ou é negativo, é favorable ou desfavorable, porque non ten conclusión. Teñen a súa disposición o informe de Secretaría Sí, para pero ler. non ten conclusión.
ten un relato de cales son as leyes a aplicar e a tramitación, o procedimento, pero non hai unha conclusión que diga, pois, infórmase favorablemente ou desfavorablemente. Cal é o informe de Secretaría? Usted faga a súa intervención e logo Pregunto. Usted faga a súa intervención e logo xa lle comentaremos. Vamos a ver, inicio a miña intervención preguntando: o informe de Secretaría é favorable ou é desfavorable? Así como inicio a miña, como disposto final non se contesta, porque usted anota, pero ten por norma non contestar o que non cree que ten que contestar, pois nós encontramos con que hai un informe de Secretaría que non sabemos se é favorable ou se é desfavorable, porque non ten unha conclusión. Entón, creemos que o mellor pasouselle ou está mal impreso ou falta de algo, pero parecenos moi ben que veña explicado o artículo non sei que, as baixas, o non sei que, o procedimento a seguir, vale, pero todos os informes de Secretaría e de intervención finalizan cunha conclusión, de pois informes favorablemente ou informase desfavorablemente. Este non o ten. Entonces, queremos saber se é favorable ou é desfavorable. Bien, e con respecto á modificación de crédito, volvemos a decir o mismo. Primeiro, nós non creemos que a estas alturas, que en outubro, que estemos facendo modificacións de crédito. Non, en outubro hai que estar facendo o presuposto, non facendo modificacións de crédito. O sea, chegounos unha liquidación ao Concello e vimos o ceo aberto. Primeiro, non sabemos como están as partidas. Aquí non nos din cales son as necesidades. Apúntase o dos bombeos, porque vímoslo dicindo desde que iniciou a legislatura, non din que sí a todo, pero, bueno, levan dicindo que sí a todo desde que sentaron aí, e o único que solucionaron foron o seu problema, o dos cartos, nada máis, o resto non solucionaron ningún máis. Todo o contrario, enrollaron a máis, complicaron muitísimo máis. Bien, pois neste caso, a nos gustaríanos moito saber, para saber se íbamos votar a favor esta modificación de créditos, como está a partida de servicios sociales, por exemplo, que non o sabemos. Entonces, supoñemos que a estas alturas que unha parte destos 119.000 euros, desde logo, desde o Partido Socialista, pediríamos que se adxudique a servicios sociais, porque, polo visto, hai problemas, según escuitamos por aí, de contratos, hai problemas de asistencias a domicilio e hai problemas importantes, entón non creemos que esta modificación de crédito que se fai non vai nin un euro para esa partida de servicios sociais, co cal, se non se modifica esta descripción de gastos onde se vai a adxudicar, non o vamos a apoiar, lóxicamente. Rematou? De momento, sí. Venega? Non temos nada que engadir. Vale. Partido Popular, algo máis que Nada engadir? Non? Partido Socialista, algo máis que engadir? Sí, queremos saber se o informe favorable ou desfavorable e queremos saber se se vai a adxudicar parte destos 19.000 euros a servicios sociales. Vale. Venega, algo que... No. Na segunda intervención? No. Bueno, interviño agora, se te parece. Vale, tono. Bueno, vamos a ver. Decidiuse incorporar, dedicar estes casi 120.000 euros que veñen do Ministerio da Liquidación do 2014 a estas partidas, porque, como xa comentaba o concelleiro, hai partidas que están agotadas en gran medida, efectivamente, por esas reiteradas averías en saneamento que hai, e non exclusivamente, pero en gran medida. Levamos un ano e pico con continuos arreglos en pozos de bombeo, e iso, con alumeado e outras emerxencias que surdiron por aí, pois fixeron que algunhas partidas se agotaron. Para poder facer frente ao mantemento e aliviar determinadas partidas, pois é necesario incorporar estes cartos a esas partidas de aí. En canto ao saneamento, efectivamente, quedamos na comisión informativa, aceptamos a proposta do Partido Popular, que ademais foi súa proposta, nos comprometemos a iso e cumpliremos, porque se algo temos demostrado neste ano e pico é que o do saneamento é unha prioridade para nós. Levamos casi 700.000 euros adicados a saneamento neste ano e pouco que levamos de goberno, co cal creo que é algo do que non é posible dubidar que para nós é unha prioridade. Con respecto ao informe de Secretaría, o secretario informou, igual que informou a intervención, o informe é claro e informou de todo aquilo que consideraba que tiña que
informar. E as partidas de servicios sociais Favorable. estivémolas revisando todas, non me interrumpa, por favor, que eu hostia non a interrumpí e non lle vou a volver a avisar. Con respecto ás partidas de servicios sociais, estivémolas revisando e están, ben, non teñen ningún problema. A contratación de persoal, como vostede sabe ou debería saber, non depende solo de que haxa cartos, senón de bastantes máis cousas, como, por exemplo, a restricción que hai para facer contratacións, como vostede ben sabe. A idea nosa era, precisamente, aliviar esas bolsas de vinculación que nos permitiran seguir facendo frente ao mantemento e, sobre todo, as averías no saneamento. E nos igual facelo dunha maneira ou de outra, por eso non temos ningún inconvinte en facer esa retención de crédito e garantizar que eses arreglos de saneamento van a poder ser feitos e pagados. Bueno, vamos a votar. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Ben, o punto cuarto da orden do día é o recoñecemento extrajudicial de crédito. Traemos aquí a aprobación de unha serie de facturas que non puideron ser pagadas no 2015, algunhas, e outras que veñen de moito máis atrás, que estaban sin pagar dende varios anos atrás. Tende a relación aí, nós entendemos que, aínda que algunhas non foran siquera no noso mandato, entendemos que se o servicio foi prestado, e así o constatamos, as empresas deben de cobrar, senón caeríamos en enriquecimento injusto, e por iso traemos esta proposta aquí. Non é máis que o resultado dese traballo de depuración que se está facendo dende os servicios de intervención. Agardamos que pouco a pouco vayamos rematando con estos recoñecementos extrajudiciais de crédito que a ningún nos gusta. Partido Popular. Bueno, nós xa perdemos a conta de cantos levamos, porque este ano e medio creo que levamos uns cantos, e supoño que estes últimos son consecuencia de non ter feito nin aprobado un orzamento para o exercicio. O primeiro, creo que recordar que votamos a favor, porque entendíamos que se trataba de facturas que quedaban pendentes polo descontrol de exercicios anteriores, pero agora, excepto en 2 ou 3 casos, estamos a falar de facturas de servicios prestados xa baixo o seu goberno, no que é evidente que o descontrol continúa. Reiteramos o que xa lle dixemos en outras ocasións. Isto é un procedimento excepcional, aínda que vostedes quiran convertilo en habitual. Tamén nos resulta bastante chamativa unha factura de 1.815 euros por realización de reportaxes de lugares de municipio do mes de setembro de 2015 e nos gustaría saber cales foron esas reportaxes e en que medios se publicaron. Cal é a factura? 1.815 euros por realización de reportaxes de lugares de municipio do mes de setembro de 2015. Non recordo o nome da empresa, pero non creo que fagan tantos reportaxes de lugares del municipio como para non recordalo. Vale, algo máis? Nada máis. Partido Socialista? Bueno, pois, dende logo quedamos moi satisfeitos de saber de que a partida de servicios sociales ten cartos abondos. É unha moi boa noticia para os veciños e veciñas de Muros, pero moi boa noticia. Pero claro, non o creemos. É unha mentira máis das que vostede di. Ciñase a orden do día e advirto por primeira vez. Estou me ceñindo No, a eso non orden ten do nada día. que ver co recoñecemento extrajudicial de facturas. Bien, Así que entón, ciñase a orden do día. Como ben dixo vostede tamén anteriormente, pois di que a idea, acaba de decir ahora mismo, non entendemos o recoñecemento extrajudicial de créditos para nada. Volvemos ao mismo. Todos estes puntos, a modificación das bases, a modificación dos créditos e o recoñecemento extrajudicial de créditos, ven simplemente de que non están facendo un presuposto nin o van a facer, porque non son capaces de facer un presuposto. Ese é o problema, vale? Entón, por iso estamos aquí con todos estes líos, que se a factura é de non sei que, non, a factura non é de nada, as facturas son todas da súa legislatura, facturas de luz
de fai 2 ou 3 meses, e que pasa? Que lóxicamente, en setembro, un presupuesto como é o do Concello de Muros está esgotado casi todas as partidas. Seguramente están todas esgotadas, pero como acaba de decir a señora alcaldesa, o cal tomei nota, que me gusta moito esta frase, di, a nosa idea é retirar todo canto podamos das bolsas de vinculación. É unha frase, verdad? Moi bonita. Sí, señor, é o que están facendo. Ir ás bases de vinculación, a interventora o día que ven un día a semana, o parecer, que non sei se virá ahora xa todos, pero cando empezamos a protestar desde o Grupo Socialista que non viña, ca autorización da señora alcaldesa, por suposto, non por escrito, de palabra, porque ela como se estivera na súa casa, non vengas hoy, ya está, mañana recuperas, como se fora no colegio. Pois, agora a señora interventora, pois, eu creo que cando chegan pola mañán di, dime que partidas puedo vincular. Entonces, van as partidas e di, la que empieza por uno, esta de aquí, la de uno de aquí, tiene 500 euros, apúntamela. Ese é o traballo que están facendo todos os días, non fan outro. Bueno, ir ao xulgado a declarar mentiras, tamén. E meter a xente en follones. Advirta por segunda vez. Fíñase a orde do día. Ya la veo. Fíñase a orde do día. Bien, entonces, non ten sentido este reconhecemento extrajudicial de crédito, para nada ten sentido. Vale, non son partidas de fai 4 anos, ni moitísimo menos, son que vostedes son incapaces de asumir as súas obrigas e entonces non lle queda máis remedio que traelas ao pleno a decir ao resto da oposición que fagamos os traballos que vostedes non son capaces de facer. Vale, entonces, se non son capaces de facer, pois teñense que marchar, non teñen que vir aquí e decir, mira, é que se acabaron os cartos acabaronse porque tiñan vostedes que aprobar un presuposto. Non aprobaron o presuposto, nin o van a aprobar porque son incapaces de aprobalo. Bien, entonces, por eso o Partido Socialista en outubro non vai a votar un recoñecemento extrajudicial de crédito, porque, según esperaron estas facturas ano e medio ou un ano, esperan 2 meses máis para pagar nos trámites ordinarios, como ten que ser, no presuposto. Chega o presuposto para enero e pagas a xente como se ten que pagar. E non, decir, ahora vamos a sacar de todos os lados, incluso atrévome a decir que se houbera cartos en servicios sociais tamén ibades a esa bolsa, tamén ibades, erades capaces de ir a esa bolsa. Vale, e entón, por eso estamos aquí con estes temas. O Partido Socialista non vai a votar o recoñecemento extrajudicial de créditos en outubro. Venega. Ben, ainda que sexa un caso excepcional, estamos casi totalmente de acordo tanto co Partido Socialista como co Partido Popular, en que non se pode recurrir constantemente a un reconhecimento extrajudicial de crédito para pagar aquilo que debería de estar orzamentado. Estamos en outubro e seguimos sin orzamento no Concello. Pedimoslle ao Concelleiro de Facenda que se centre xa en preparar os orzamentos do ano que ven, para que o ano que ven non volvamos a estar como estamos este. E tamén gustaríanos comentar que, bueno, como non participamos na comisión informativa por motivos laborais, ningún dos dous podía acudir, como xa avisamos previamente, gustaríanos que se nos explicara os reparos que hai no informe de intervención de 2 facturas e máis do pago da subestación de enerxía. Vale, algo máis? No. Segunda intervención. Nada máis que comentar. Partido Socialista, segunda intervención. Nada máis preguntarle cando van a traer o presuposto. Algo máis na segunda intervención, Venega? No. Bueno, vamos a ver. Tono, queres contestar ti algo antes? Sobre os reparos de intervención, hai 2 facturas, unha delas é do riego do campo de fútbol de Louro, que debería ter unha modificación do proxecto, porque non se incluía
esa partida presupuestaria en concreto, esa partida no orzamento total, e outra é a da Rúa dos Mirtos, que ten o mismo problema. Fíxose un suplemento sobre o presuposto do 10% e a interventora cree que se debería ter modificado o proxecto. Sobre o tema das facturas da luz, a interventora está de acordo en que un suministro dese tipo ten que estar sacado a unha licitación ou a un concurso. Entón, por iso pon reparo nesas dúas facturas e no tema da luz. Remateo agora. Como comentábamos antes, este recoñecemento extrajudicial non é máis que o resultado da depuración de facturas que quedaron atrás como consecuencia de estaremos en interventora ata marzo e como resultado da depuración de facturas de vello. É especialmente chamativo que a portavoz do Grupo Socialista diga o que di cando hai facturas precisamente do seu mandato, algunhas facturas que non quiso pagar. Non lle vou a preguntar o porqué, porque non quero entrar en debate con ela sobre este asunto, pero facturas como, por exemplo, as do arreglo das aceras en frente da gasolinera, aceras que se arreglaron xusto antes das municipais, por exemplo, ou facturas como as que comentaba o concelleiro de Facenda do campo de fútbol de Louro. E hai máis, non son as únicas. Entón, bueno, é bastante curioso que precisamente diga o que di sobre estas facturas cando varias delas son do seu goberno que non quixo pagar, que non quixo ademais. Sobre os reparos de intervención, pois xa lle comentou o concelleiro de Facenda e polo demais, como decía antes, a factura de setembro, cale? Hai varias facturas de medios de comunicación, por certo, que sí que entraron no noso mandato, pero son derivadas dun convenio que había asinado cando nos chegamos aquí no 2015. Non é esa? Porque hai algunhas de convenios que había con medios de comunicación. Sí, pero esas son as de 27 Multimedia, de La Voz e de non sei que, pero non é esa. É outra cousa. Entón debe de ser unha de contidos e mensaxes? Pode ser? Vale. Bueno, pois eso, se queredes vos pasamos, é unha reportaxe fotográfica con esa empresa, están as fotos aí, a reportaxe está feita e, bueno, e no seu momento pois non se puido pagar tampouco. É unha reportaxe fotográfica. E pasamos sin problema ningún para a promoción económica e turística do Concello de Muros, para a promoción turística. Ya pasamos. Perdón? En que se utilizou eso? Non, son para uso do Concello, é material para poder utilizar polo Concello en calquera promoción turístico e económica. É unha reportaxe fotográfica con todos os dereitos para o Concello agora. Vos pasamos. De onde é esa empresa? Sin quereres. Contidos e mensaxes se chama. Ben, pasamos a... creo que non me queda nada. Pasamos a votar. Votos a favor? En contra? Abstencións? Isto significa que non se aprova, non? Ben. Pois esta xente seguirá sin cobrar. Pasamos ao seguinte punto, que é a incorporación da cuberta da piscina municipal ao inventario de bens. Ben, traes isto aquí porque era unha dos requisitos da Diputación para a xustificación do arreglo da cuberta da piscina municipal. Está no convenio, forma parte do convenio e é un trámite para rematar con este tema. Partido Popular. Nada que comentar. Partido Socialista. Sí, nos queremos decir que este informe de Secretaría sí ten conclusión. E di a conclusión. Infórmase favorablemente a incorporación do inventario municipal da cuberta da piscina de Muros. Enhoraboa. Enhoraboa. Rematou? Sí. Benega? Non temos nada que engadir. Nada. Algo na segunda intervención? Nada que engadir. Na segunda intervención? Nada máis. Benega tampouco. Bueno,
pois nada, como explicaba, é simplemente un trámite e cumprimento dun requisito posto pola Diputación para poder xustificar estes traballos. Vale, pasamos a votar. Votos a favor? Todos. O punto número 6 é concesión de compatibilidade da traballadora Tamara San de París. Bueno, é un caso similar a outro que viñera aquí hai uns meses. É unha traballadora que está traballando no Concello e solicita compatibilidade para poder traballar as fins de semana, de xeito que este traballo de fins de semana non interferirá para nada no seu traballo no Concello e lle dará prioridade o traballo que ten aquí no Concello a efectos de horario e de todo. Vale? É un caso similar ao que se veu aquí. Partido Popular, primeira intervención. Nada que comentar. PSOE. Pois temos outro informe de Secretaría que non ten conclusión e queremos saber se pode ser ou non pode ser. Se pode dar a compatibilidade ou non se pode dar. Ménega, algunha intervención? Ben, eu non sei se é que nos liamos co papeleo, pero nós non topamos a proposta, a solicitude, ni nada na documentación que nos enviou. Pois está todo. De todas formas, coñecemos o caso e non temos ningún problema en votar a favor. Segunda intervención, algo que decir? No, a nos vemos a documentación, veíase mal un dos documentos, pero despois na documentación impresa que nos mandaxe, xa se veía ben. Xa o comentamos na comisión, que non había o impreso de solicitude que firma a traballadora, non se leía ben, pero o demais estaba todo. Vale. PSOE, segunda intervención. Pois nós, como non sabemos se vai interferir ou non vai interferir nas horas que dedico ao Concello, pois menos a estar. Ménega. Nada máis. Nada máis. Bueno, en canto ao informe de Secretaría, informa sobre o procedimento a seguir. Se houber algún problema, igual que no outro caso, así o recollería o informe, porque evidentemente é un caso do que ten coñecemento e constancia a Secretaría. Pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? O punto número 7 é a dación de conta da información rendida ao Ministerio. Bueno, cada trimestre ya hai que render contas ao Ministerio de Facenda e aí tendes a documentación, a información que se lle enviou neste segundo trimestre. Punto número 8, resolucións de alcaldía. Tendes as actas das xuntas de goberno do mes de xullo e agosto e os decretos tamén de xullo e agosto a vosa disposición. O punto número 9, mocións de urxencia. Hai algunha moción de urxencia? Non? Non. Punto número 10, probos e preguntas. Partido Popular. Bueno, pois como voi ben, acaba de recoñecer vostede, este un pleno, outro máis, dos que levamos, de puro trámite burocrático. A nós gustaríamos facerlle unhas preguntas en relación coa dación de conta da información rendida ao Ministerio. En concreto, o informe trimestral do segundo trimestre sobre o cumprimento dos prazos para operacións comerciais no Concello de Muros. Da lectura do informe, dedúcese que os pagos realizados fora do período legal duplican en número e importe aos realizados dentro do período legal e que o período medio de pago é de 91,35 días, máis do triple do plazo legal, que son 30 días. En este sentido, nos gustaría recomendarlle ao equipo de goberno a lectura dun clarificador artigo de Domingo Guerra publicado no diario digital Que pasa na Costa no mes de xaneiro deste ano, que se titula Pagar tarde, mal e arrastro.
do que lle transcribimos un pequeno extracto. Este incumprimento legal é preocupante, xa que o retraso no pago das facturas provoca inevitablemente tensións de liquidez nas empresas e autónomos, podendo orixinar verdadeiros trastornos financeiros e incluso problemas de solvencia no curto plazo. Por iso, considero que sempre é mellor deberlle aos bancos, que para iso están, que aos suministradores de bens ou servizos da localidade, porque non son culpables da mala programación e xestión do plan de disposición de fondos municipal. Xa sabemos que a opinión do noso veciño, Domingo Guerra, non é compartida por vostedes, que creen prioritario pagarlle aos bancos antes que facer investimentos necesarios no Concello, como podemos ver na xestión que fixeron no plan de aforro e investimento da Deputación. Pero os proveedores, sinaladamente os locais, non poden nin deben financiar as actividades do Concello. Señores de Goberno de Compromiso por Galicia, hai que pagar e hai que pagar en tempo e forma. A súa priorización de gastos e de pagos resulta case que unha burla. Páganse sen demoras, cousa perfectamente prescindibles, e en cambio o comercio e as entidades locais teñen que esperar meses para cobrar. De todas formas, quero felicitar o concelleiro de Facenda porque por fin, por unha vez, foi capaz de imprimir os documentos nun formato lexible. Parece que non era tan difícil. En calquera caso, na documentación, botamos en falta o resumen do estado de execución do orzamento, que non está, que non sabemos por qué, non figura nesta documentación. No pasado pleno do mes de xullo, vostede comprometeuse a traer ao pleno do mes de setembro a modificación da ordenanza reguladora do IBI, unha ordenanza para regular o uso das praias e varias máis, segundo as súas palabras que están recollidas na acta do pleno e tamén no vídeo que se gravou. Pois nin IBI, nin playas, nin subvencións, nin nada de nada. Ningunha. Ese é o seu compromiso. Dixémoslle nese pleno que podía vostede enganar durante un tempo a algúns, pero que non poder enganar durante todo o tempo a todo o mundo. Os 156 votos das eleccións do pasado domingo parece van seguir en esta línea, condenando o noso Concello a postos cando se trata de cousas positivas, de cousas negativas, a que os veciños teñen que manifestar para que lle limpen o parque ou lle amaño, a prescindir absolutamente dos acordos do pleno para facer o que lle peta. Hoxe mesmo pudemos ver que os veciños da Velleira se estaban xuntando para ir a limpar. No ano e medio de goberno, os logros de xestión do seu equipo foron rozar 2 veces o cementerio parroquial e retirar uns cables en un poste dunha vía pública, segundo vostede mesma anuncia no seu perfil. Sálenos o asunto bastante caro. E por riba, ningunha desas cuestións foi iniciativa do seu grupo. Estamos esperando pola documentación que quedou de mandar no mes de xullo, as facturas do decreto 419. O informe de regularización catastral que pedimos no mes de xullo entregáronmo hoxe, a 1:30 da tarde. Gustaríame saber cando entrou no Concello. Estábamos esperando tamén polo espello que iba a colocar en Cabanas, pola circulación que iba a ordenar na baixada do Artón, porque iba a arranxar a ducha de Somorto, porque iban a quitar o plástico da gaiola de Salmón, porque iban a limpar os contenedores, polas reparacións dos colexios, pola pista do colexio de Esteiro, que iba a estar lista en agosto, segundo vostede comprometeu, pola nova oferta de actividades culturais e deportivas, que xa iba a ser o curso pasado, pero non dera tempo, non sabemos que pasou este, se é que tampouco tiveron tempo, cal foi o problema que tiveron. Os veciños de Torea están pedindo a gritos que se lles escoite. Alégranos que nos fixera caso en canto a subvención para a mellora do camiños rurais da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, esa que vostedes iban a renunciar porque non sabían moi ben en que podían gastala, empregando os cartos nunha das parroquias máis abandonadas do Concello. Non poña esa cara, señor Alfonso. Aquí mesmo dixo a mí no curro da plaza que non sabían que facer con ela, porque non sabían se había en este Concello empresas registradas no Rexistro de Empresas Agrarias de Galicia. E eu dixenlle o que tiña que facer para conseguir esa información. Gustaríanos saber que xestións fixeron para facer efectivo o acordo plenario do pasado mes de xullo, no que pedimos que se instala a Diputación a adxudicar a obra de mellora da carretera que vai a Torea. Tamén, ali, hai camiños municipais, bastantes, que segundo nos din os residentes, están completamente abandonados,
O camiño principal de Torea, o que lle chaman Camiño da Fonte, que vais ata Cancela, está feito un desastre. Ni nós, nin os veciños, somos capaces de entender que prioricen actuacións completamente irrelevantes que custan moitos cartos e non se reparen os camiños polos que circulamos todos os días. Queda un mes para difuntos. Vai para un ano que o Pleno aprobou facer melloras no cementerio da Atalaya. Canto temos que esperar? Pasan dos veciños e pasan dos acordos do Pleno. E iso, señor Alfonso, págase nas urnas. Para cando o amaño do cementerio? Temos queixas continuas pola presencia de ratas no curro da plaza, na pescadería vella, pola Rúa Real, e non nos volva a dicir que lle deamos conta á policía local porque supoño que non van a acabar con elas a tiros. Tomen medidas xa. Hai máis de un mes que a rúa de arriba do polígono está sen alumbrado e agora que se acortan os días e se fai de noite, antes a falta de alumbrado supón un problema de seguridade. Cónstanos que recibiron varios avisos dos negocios que ali están, cando pensan amañalo. Hai tamén problemas co alumbrado no Cabo, xa que aparte que o paseo que amañou Costas quedou sen alumbrado na acera. Os veciños tamén deron conta desta situación. Fixeron algo para poñerlle remedio. Os xubilados de Esteiro están utilizando a caseta de turismo para botar a partida. O local non se adecúa ás súas necesidades e debería usarse para o que se fixo, para dar información turística. Por que non lles contesta a súa solicitude de utilizar un local no Areal? En Louro eliminouse o paso de peón nas travesas. Non se pode pedir que o volvan a pintar, é unha xestión tan complicada. Tamén sabemos, nos constan protestas pola reducción das actividades deportivas e culturais que se ofertan nas parroquias, como as clases de zumba. Os veciños denuncian problemas de orden público no Chalón e na Fonte Vella. Queremos saber se saben da existencia deses problemas e se teñen pensado tomar algunha medida. No mes de xullo, o Pleno acordou levar a cabo unha serie de actuacións de carácter inmediato para dinamizar a Rúa Real, a Xesta e o Mercado. Finalmente, foi en setembro, cando se fixeron dúas actuacións das que ali se adoptaron retirar os cables e os volardos. A inmediatez é bastante relativa, pero aínda quedan outras actuacións por facer. Queremos saber para cando están previstas. Está. Bueno, vamos a ver, con respecto aos pagos feitos do período legal, que diga isto xusto agora, que acaba de absterse no pago de facturas, algunhas de 2011, e estas facturas son unhas das responsables de que eses números saen como salan. E eses números van a seguir salindo mal por este recoñecemento extrajudicial que acaba de non ser aprobado. Por favor, tamén. E acaba de non ser aprobado non porque o grupo de goberno non o trouxera aquí, non porque non fixera o esforzo de aprobar facturas de traballos feitos fora do seu goberno, anteriormente ao seu goberno, pero, como decía antes, tendo en conta que as empresas que fan algo teñen que cobrar por iso, aínda que non lle encargara o actual grupo de goberno e aínda que houbera algo no procedimento administrativo que faltara, como no caso do campo de fútbol. Efectivamente, os números son malos e van a seguir sendo malos gracias a que non se aprobou ese recoñecemento extrajudicial. Con respecto á modificación da ordenanza do IBI, estamos traballando nela. Ese informe da regularización catastral era necesario porque supón variacións importantes no tema do IBI. Chegou e o que fixemos foi solicitarlle... Cando chegou? Chegou esta semana ou a semana pasada, non recordo exactamente o día, pero bueno, mañá está a interventora, fala coa interventora e lle di exactamente o... Non sei que iba a decir. Sí, que ten información importante. Unha vez que tiñamos esa información, lle solicitamos ao Ministerio información sobre a baixada do IBI. Información sobre a baixada do IBI. E estamos agardando, hai varios días que se lle remitiu esa información, a semana pasada, co cal o informe da regularización veu a semana pasada tamén, non veu esa. E en canto teñamos a contestación, a resposta do Ministerio de Facenda, seguiremos co trámite da modificación da ordenanza do IBI. Con respecto ás obras de mantemento, que señalou por aí varias delas,
pois, bueno, vanse acometendo a medida que se vai podendo. De algunha que comentaba aquí de alumeado eu non tiña constancia, non sei se Quintela sí, pero bueno, lle pasaremos o recado aos electricistas en calquera caso. Con respecto aos xubilados de Esteiro que están facendo uso da caseta de turismo, efectivamente están facendo uso da caseta de turismo porque entendemos que é moitísimo mellor, aínda que non sea a máis adecuada porque non é o suficientemente grande nin reúne as condicións idóneas para eles, nos pareceu mellor que fora utilizada por eles e non que estivera pechado os 12 meses do ano. En calquera caso, este ano estivo aberta esa caseta de turismo no verán, porque este ano tivemos xente de turismo, informadores turísticos, e esa caseta estivo aberta igual que a de Louro. Algo que foi perfectamente compatible coas persoas que ali están, é algo que xa se falou con eles desde sempre e non hai ningún problema. Con respecto á posibilidade de utilizar o areal, hai que compatibilizalo ca Escola de Música Municipal que se imparte ali e cos locales que se imparten ali. Entón, estamos pendentes do horario da Escola de Música Municipal para ver como compatibilizar esas dúas cousas e a ver se é posible. Xa o comentamos tamén en máis ocasións con estas persoas que están ali e eles o saben. Xa foi falado máis veces. Das actuacións no mercado, bueno, con respecto ao camiño de medio rural de Torea, efectivamente, cando chegou a subvención de medio rural, nos atopamos cunha dificultade, que foi que non podíamos destinar eses cartos a calquera camiño do Concello. Tiña que ser un camiño que cumplira unhas determinadas características. E o que lle comentamos foi que estábamos mirando cal era porque non había moitos posibles, non había moitos que reuniran as características exixidas pola Consellería de Medio Rural. É verdad que lle comentamos, pero de aí a que sea iniciativa súa, bueno, hai bastante distancia, bastante distancia. Fixemos as xestións que tivemos que facer para poder actuar con seguridade e que non houbera problema nesa subvención, non correr o risco, non correr o risco de traballar en un camiño que logo non nos foran a pagar a subvención, e así foi, e así se está facendo con todos os parabéns. Non sei a que actuación se refire cando fala de facer actuacións pouco prioritarias cando hai outras moi prioritarias. Non teño nin idea, porque, dende logo, si pensamos moito en que gastamos os cartos porque hai moitísimas necesidades que cubrir e moi poucos cartos cos que cubrilas. Ojalá puidéramos cubrilas todas de xeito inmediato, pero é imposible. Pois, por exemplo, Si o pensamos moito e si que intentamos darlle prioridade ás actuacións que nos parecen máis urxentes. Podolle poñer varios exemplos se non se lle ocorre ningún. Con respecto ás actuacións no mercado, o tema do cableado é un tema que, como lin por aí, efectivamente non é o Concello quen saca ese cableado, é a compañía telefónica en este caso, pero iso non é máis que o resultado de moitas conversas entre o Concello e a compañía de teléfono, igual que as tuvemos coa compañía eléctrica. E máis, non só é que recolleran ese tocho de cables que había aí, sino que, como xa dixen nalgúnha ocasión, incluso temos xa unha primeira proposta de soterramento de cableado, non só de recollida dese tocho de cables que había aí, que era, bueno, bastante penoso e lamentable, e que, por certo, levaba moitos anos. Sí, e que tivemos que meternos tamén. Partido Socialista. Pois nós El resto non sabe, non se sabe. contestar ninguna das preguntas que quedaron no pleno pasado, ni nos van a entregar ninguna documentación. Vexo. Non. A que nos pidan toda, como sempre. Xa pedimos, pero non se entregaron ninguna. Faga as preguntas que teña que facer e logo lle contesto, como todos os demais. Vale. E non se va a dar documentación no que entón non son as preguntas para repetir. Bueno, fago yo. Mire, na Xunta de Goberno Local Extraordinaria, 24 de agosto de 2016, hai outra vez 2 concelleiros solos. E o artículo 113.c do ROF di que serán nulas se é inferior a 3. Entón, nos rogamos que se anule esta Xunta de Goberno Local, porque había 2 concelleiros solos. Faltaba vostede que estaba de vacacións. O noso rogo é pedir a unidade da Xunta de Goberno Local desde 4 de agosto de 2016.
Bien. E logo, como non trouxemos as outras preguntas todas están pendientes, pois vamos a falar da sesión da Xunta de Goberno Local extraordinaria celebrada o día 30 de agosto, donde, por medio desa Xunta de Goberno de fecha 30 de agosto de 2016, se nos presenta a concesión dunha licencia a unha vivenda unifamiliar cita na calle Campo número 24 de Esteiro, donde non consta la referencia catastral, siendo desde enero de 2015 obligatorio dicho requisito, e non consta aquí na licencia. Non sabemos se consta na documentación onde se solicita. Bien, e tendo en conta que pola oficina urbanista creada polo anterior grupo municipal de goberno, o Partido Socialista, abreuse un expediente de reposición da legalidade por infracción da legalidade urbanística que impide, salvo prevaricación, que se otorgue ningún tipo de licencia mentras non se resolve dicho expediente con reposición das cousas ao seu estado anterior á infracción, e como grupo da oposición a este grupo do PSOE lle consta que dicho expediente non está prescrito por cronoloxía, xa que se iniciou en 2015, estamos ante un feito gravísimo da Administración, con grave violación do Reglamento da Disciplina Urbanística, que configura o tipo de delito de prevaricación, polo que rogamos que se anule o expediente número 56/16 e con eso a licencia otorgada, sin perxuízo de informar de dichos feitos a Fiscalía para depurar as responsabilidades que correspondan a todos os intervinientes en dicho delito. Este é un rogo, rogamos que se anule, e se non se anula, señora alcaldesa, porque se concedeu o día 30 de agosto sin facer constar que había un IO, que hai un expediente de reposición da legalidade aberto encima desta edificación, pois, si ou non, nos imos dar conta. E vostede é coñecedora, e o grupo de goberno todo, de que existe un expediente de infracción urbanística e con un expediente de infracción urbanística non se pode dar ningún tipo de licencia. Nada máis, non temos ninguna pregunta, temos todas as outras, se non las contesta, e máis a documentación que pedimos. Estes eran 2 robos. Bueno, primeiro, no último pleno non fixo ningunha pregunta porque decidiu marcharse antes do punto de arrogos e preguntas, polo tanto non preguntou nin rogou absolutamente nada. E con respecto ás dúas cuestións que menciona, nas dúas cuestións estaba... Non me interrumpa. Con respecto ás dúas cuestións que menciona, ou os 2 rogos, é igual, nos 2 casos estábamos asistidos polos técnicos do Concello e en ningún dos 2 casos hai ningún problema. Pode vostede acudir a onde queira, outra vez, pode xa instalarse ali definitivamente. Usted se vai a instalar ali definitivamente. Non me interrumpa, se non aviso por terceira vez. Pero vote, xa que xa non. Pois váyase xa. Advertida por terceira vez e un mínimo de respeto a este pleno e esta sesión plenaria. Vais instalar vostede arriba, xa o sabe. E su tía tamén. Venega. Ben, comezamos polas preguntas. O colectivo de taxistas do noso Concello comunicounos que fai uns meses algúns titulares de licenzas de taxi se puxeron en contacto co goberno municipal reclamándolle que actuase ante prácticas irregulares que se estaban a levar a cabo por algúns propietarios de licenzas. A día de hoxe, ditas irregularidades seguen a ter lugar, polo que desde o colectivo nos transmiten a necesidade de preguntar públicamente se o goberno municipal ten pensado resolver esta problemática.
A finais do mes de agosto, un circo ambulante con animais en pésimo estado levou a cabo 2 actuacións no noso concello. Con motivo destas actuacións e coñecedoras no grupo municipal do BNG do rexeitamento do grupo de goberno a promocionar este tipo de espectáculos, dimos entrada por escrito no rexistro do Concello con data 31 de agosto unha serie de preguntas co fin de que se fosen respondidas polo medio que consideraran máis oportuno. Como non obtivemos resposta, a día de hoxe pasamos a dar lectura de dito documento. Muros, 31 de agosto de 2016, en recentes datas, un circo ambulante que utiliza animais no seu espectáculo realizou funcións en distintas parroquias do noso concello. Que nos saibamos, unha tivo lugar na parroquia de Esteiro e aquel luns, outra na parroquia de Louro. Ante a pregunta verbal do portavoz municipal do BNG ao goberno municipal sobre se tiñan coñecemento de que estaba o circo instalado e listo para actuar en Louro, obtivemos a resposta de que xa tiñan constancia e que estaban a traballar para que se retirase e non levaran a cabo a súa función. Finalmente, o circo en cuestión, que contaba con varios animais en estado de aparente desnutrición e cunha falta de higiene e desatención manifesta, os cales pasaron varias horas ao sol sen apenas atención, seguiu adiante co seu propósito e celebrouse ningún impedimento á súa actividade comercial. Ante estes feitos, e non dispoñendo de pleno ordinario naquel mes, onde poder tratar estas cuestións, desde o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista en Muros queremos formular as seguintes preguntas ao respecto. Dispoñía a empresa de permiso municipal para celebrar o evento? De dispoñer deste permiso, foron exixidos este Concello os mesmos requisitos que ao resto de empresas que realizan eventos en espazos públicos? De non dispoñer deste permiso, por que celebraron igualmente a súa función? Por outro lado, na mesma data de 31 de agosto, ante a ausencia de pleno ordinario no mes pasado, presentamos tamén un escrito no que instábamos ao Goberno Municipal a que executara inmediatamente as accións acordadas no pasado pleno de 28 de xullo, a respecto da moción sobre o plan de dinamización do casco histórico. Uns días despois, comprobamos con ledicia que se deron os primeiros pasos coa retirada do mobiliario que inutilizaba a Praza de Galiza para a súa vida útil. Mais todo quedou niso. Deste Grupo Municipal do BNG queremos preguntar se van a convocar con carácter urxente a Comisión Informativa Municipal que constitúa e convoque a mesa sectorial que desenvolverá dito plan. Tamén queríamos preguntar se se está a traballar xa nos orzamentos do vindeiro ano e tamén se se vai a contar para a súa elaboración, incluso do borrador, cos grupos da oposición ou se se vai facer unilateralmente como se comezou a facer no ano pasado, que ao final quedou en nada, porque non se chegaron a presentar ni sequera un borrador dos orzamentos. Nós, ao contrario de outros grupos ausentes no pleno neste momento, si levamos conta das preguntas que facemos e as que non son contestadas ou non son solucionadas, pois traémoslas. Con respecto a preguntas de plenos pasados, preguntamos: hai algunha novidade na denuncia en Costas polas obras ilegais na Illa da Creda? Vai rozar o camiño inglés que se está promocionando e se atopa sen adecuar, nomeadamente na parroquia da Velleira, que no tramo do que falamos xa en varias ocasións está totalmente intransitable a día de hoxe. Topouse algunha solución para o aparcamento nas zonas próximas á cea para eliminar a práctica de aparcar en riba das beirarrúas? Hai avances na dotación de ADSL para as parroquias da Velleira e Torea? Vanse amañar os adoquíns do camiño do Vilar, na mesma parroquia? Hai algunha novidade sobre o anunciado plan de Costas para arranxar o paseo de Esteiro e cando se vai executar? Rogamos ao Goberno Municipal a que insista diante das institucións pertinentes para que non caia en saco roto, unha vez que pasaron as eleccións, a promesa de solucionar este histórico problema que sufre a parroquia de Esteiro. E seguindo co apartado de rogos, insistimos en que se leve a cabo de xeito inminente a colocación da antena de repetición de sinal de televisión en Santa Catalina. Instamos ao Goberno Municipal a que se poña en contacto coas asociacións veciñais afectadas, xa que poden ter solución aos atrancos cos que actualmente se atopa o Concello para executar esta instalación. Rogamos, ao igual que no mes pasado, que se derogue a ordenanza que proíbe o acceso, igual que fai 2 meses que o mes pasado non hubo pleno, que se derogue a ordenanza que proíbe o acceso das mascotas ás praias e se elabore unha ordenanza de boas prácticas cívicas para donos e donas de mascotas, na que se completen sancións por malos hábitos dos propietarios.
Rogamos unha vez máis que se pinten liñas amarelas no cruce de Bornallo. Os finais de prohibido aparcar non disuaden os usuarios das praias de aparcar neste espazo, poñendo en risco a integridade das persoas e vehículos que utilizan esta saída. Tamén solicitamos o mesmo para o cruce de Freixeiros, pintando en amarelo unha zona que posibilite a visibilidade para incorporarse a estrada principal, pois o espello resulta insuficiente para garantir unha incorporación segura. E por último, e unha vez pasado o verán, a época do ano no que máis se mostran as carencias da xestión municipal polo aumento da poboación, insistimos no que é xa outro dos rogos históricos deste grupo municipal. Rogamos a elaboración dun plan de mantemento xeral dos espazos e instalacións públicas, con fin de organizar correctamente o traballo de mantemento e poder comprobar as carencias coas que conta actualmente a Brigada Municipal para executar todas as actuacións que serían precisas para un correcto mantemento e poder así programar adecuadamente o traballo da mesma e a contratación de terceiras empresas para cubrir as carencias que se detecten. Nomeadamente, en temas de mantemento, queremos facer referencia aos parques. O Parque do Artón de Esteiro, o Parque de Cabanas e o Parque de Baño, que hai na Sala Nasmo, na que nos pasan diferentes queixes, non? Como que os bordillos de pedra que hai son perigosos porque quedaron moi cortantes para os nenos e xa máis dun neno se lastimou neses bordillos. Tanto os bancos como a fonte, algo que se comentaron, están por fora do valado e, polo tanto, teñen que saltar por encima do valado para ir á fonte ou para sentarse nos bancos. Hai unha canle de auga que soe estar anegada donde acaba o corcho do chan. Notan e demandan que hai moito abandono na limpeza do parque. Con isto rematamos. Bueno, con respecto aos colectivos de taxistas, efectivamente tivemos dúas reunións, non unha, dúas. E dende aquela, en varias ocasións, foi a policía local a facer así como inspeccións, a ver, bueno, porque era unha das irregularidades das persoas que estaban facendo de taxistas, non? Con taxis, facendo de taxistas e incluso algún coche que parece ser que non é taxi, que tal. E, bueno, dende aquela ata o de agora, pois eso, a policía local vai de cando en vez por ali, non queremos que sea o mesmo día sempre porque non tería efecto e aí estamos. E logo había algunha outra demanda que estamos mirando de solucionar, como unha caseta para o teléfono, porque están a intemperie cando chaman e cousas así. Con respecto ao circo, houve unha solicitude dun representante para o circo que veu ademais con bastante antelación. Lle denegamos, non lle demos permiso. Logo montaron en Esteiro sin decir nada, enterámonos xusto o día que montaron pola noite, eu chegaba de viaxe, eu xa topei ali, co cal falei ca policía local, foron, e o día seguinte non estaban en ningún lugar do concello, parece que estaban nun concello limítrofe. Poucos días despois aparecen en Louro, co cal lles enviamos unha notificación por escrito. Bueno, primeiro foi ali a policía local, lles dixo que non podían montar, que non tiñan autorización, alá nos intentaron convencer que non a necesitaban por o número de espectadores e non sei que. O consultamos aquí, miramos a normativa e de aquelo non había nada, necesitaban autorización. Entón, lle enviamos notificación por escrito de que non podían montar. E aínda así montaron, co cal ahora estamos vendo da posibilidade de sancionalo. O que non queremos é que non pase nada, porque senón o ano que ven ou na próxima época pois van volver a montar así pola jeta. E entón estamos vendo de que pase algo para evitar que volvan a vir. Pero bueno, non tiñan permiso e incluso, además de eso, se lles mandou unha notificación de que non podían montar expresamente en Louro. Esteiro non, porque ni nos enteramos. Eu non estaba e bueno, ninguén avisou e as persoas que quedaron aquí, pois non sei, non o supero. Supero no cando eu chamei para preguntar que pasou, houve novedades e autorizastedes un circo? Entón, que circo? E non sabía. Con respecto ao plan de dinamización do casco histórico, pois bueno, sacaron os volardos e malos bancos e se fixo o tema do cableado, como xa falábamos, fixéronse varias actividades por ali, agora a mesma semana que ven vamos a sacar unha nova actividade para fomentar o uso do mercado e ao mesmo tempo a reciclarse a recollida de aceite usado. É unha campaña durante 2 meses e medio aproximadamente, a xente, bueno,
terá un motivo máis para acudir ao mercado, non? E a idea é seguir organizando actividades, dinamizando esa zona toda, non só o mercado. Con respecto á comisión informativa, pois convocarémola agora en breve, agora sí, agora que xa estamos incorporados, convocarémola en breve. Non sabemos nada da denuncia pola Illa da Creba, sabemos que estaba a costas en riba do tema, pero a verdad que non tuvemos máis novidade. Pero, bueno, xa que o comentas, preguntarei. E falando de costas, do paseo de Esteiro, rematou o día 20 deste mes o prazo para que a empresa adxudicataria da redacción do proxecto lles entregara o proxecto, co cal hoxe ten que estar entregado o proxecto. Dende o día 20 ata hoxe non supen nada tampouco. Pero, bueno, en breve quero pensar que sí que o vou a saber. Creo que xa sabedes como é isto. Eu creo que en este caso, pola actitude do xefe de costas, que non vai haber problema ni marcha atrás polo feito de que xa pasaran as eleccións. Creo, polo que lle vexo, pola súa actitude e polas ganas que lle vexo nesta ocasión. Vale? Eu podome equivocar, pero neste caso confío nele na vontade de que vaya adiante. Neste caso, sí. De feito, bueno, agora polo menos hai un proxecto feito para arreglar o paseo que sae máis do que houbo... É público o proxecto, perdón. Eu rematado non o vin moi avanzado, porque a última vez que viñeron aquí para concretar últimos detalles xa estaba moi avanzado, pero rematado non o vin. Pero, bueno, falo con el e público supoño que é público. Eu do que vin, a min me gustou, bueno, faláramolo antes, evidentemente, eu lle pedira que quedara un paseo co mínimo mantemento posible, que fora accesible, co mínimo mantemento e que fora cómodo, non? Co cal non hai travesas de madeira, nin baldosas ou elementos pequenos que se poidan descolocar en pouco tempo. Pero, bueno, como teño que falar con ele en breve, porque rematou o prazo hai pouco e non quero deixalo descansar, por dicilo suavemente, pois... Non, é que agora teñen que habilitar unha partida. Claro, isto é o proxecto... O sea, que non vai ser para este É a redacción do proxecto. Claro. Que non vai para este Pero está feito o proxecto, Está, a ver, adxudicouse a redacción do proxecto e o proxecto está feito. Entón, agora teñen que habilitar a partida, aprobar o proxecto, habilitar a partida e que tal? Pasar este non vai ser como para xogar así como está, porque é un peligro. Xa o sei. Xa o sei. O sea, mi hija, tía, Xa se vallaron partes, pero así como se colocan vallas, as sacan, Así como se van colocando... A ver, deixademe rematar, por favor. Así como se van colocando vallas que se pechou anacos do paseo que estaban especialmente peligrosos, vanse colocando vallas, pero as sacan. Igual que tiran ca baranda que hai, porque aí se xuntan dos problemas. O tempo do paseo, que é a principal causa de deterioro, con algunha xente que lle parece que está pouco fastidiado e que lle axuda que se fastidie máis aínda rompendo a propósito as poucas cousas que quedan ali aínda que poden valer para algo, non? Entón, hai algún tramo que estaba pechado, vallado, pero as sacan continuamente, o cal estamos pensando en fixalas, que lles coste máis traballo, que non sea así collelas e apartalas. Pero, bueno, é un arreglo que é imposible que acometa o Concello e o único que podemos facer é pechalo por un lado e apurar, ser moi insistentes para que sea canto antes. Vale? Pero, bueno, teñen que habilitar a partida, me comentaban que iban a encauzalo por un tema de arreglo e non de obra nova, porque eso asilizaba a execución da obra, e isto son as novedades que me comentan, vale? Que me comentaron, da última visita que viñeron, que foi en setembro, a primeiros, creo recordar. Do Camiño Real, que tramo está sin limpar? Porque foron varias veces, pero non sei se exactamente. Do Camiño Inglés, a Corredera de Sobolais. Do Camiño Inglés. Pero non foron por ali. Eu te cando pasei daban as servas de un lado con outro. Non sei se que me deran outras moi rápido, pero paso todos os sábados por ali, que se miña boa. Pois mirarei,
Sí, xa é verdad. Quedaron aínda, foron a sacar o ferro, foi un chatarreiro a sacar o ferro que se tardara e despois nos quedaron os plásticos, sí. Sí. Que máis? De ADSL, de Abelleira non temos novidades, non, Tono? Non, isto está igual Unha vez telefónica. como a da tele. E o resto está todo igual, non temos novidades. Vale. O resto Vale. da tele, pero non temos novidades e que vai quedar así de momento. Non, a ver, non temos novidades a todo de agora. Vai quedar así porque vai quedar así. Porque leva así un ano Leva pico. así 3 ou 4 anos. Leva así porque non é fácil e non somos capaces de facelo a todo de agora, pero iso non quere dicir que non sigamos traballando, É que este verano se vira a tele. Nos de tirar a toalla non Este somos. verano sufrimos, estaba de baixo, tuve que chupar como chupar. E na Abelleira sin ventar, porque dixen que era cando ventaba, non se ve a tele. Tendes o mesmo problema en Abelleira e Torea, pasa en Torea tamén. Nos Pasa en falamos que a Torea asociación de veciños se planteábanos algunhas solucións, o mellor falando con eles. Sí, vale. Bueno, pois falo con eles. Vale, a ver se teñen algunha solución nova. Bueno, pois nada máis. Rematamos entón o pleno de hoxe. Boa noite. Gracias, vos noites.